Seguimos en tempo de tertulia, hoxe na compañía de Javier Carnota e de Marta Álvarez. Incorpórase á mesa o director de Correo Televisión, Luís Pérez. Hola, Luís, benvido un día máis. Bueno, toca falar, como xa anunciamos antes de marchar a publicidade, da operación Pokémon, a presunta trama de corrupción na concesión de servizos municipais a empresas públicas. A pregunta que todo o mundo se fai hoxe, que eu lles traslado aos nosos convidados de hoxe, se deben dimitir os alcaldes de Ourense e de Boqueixón, dous dos detidos no marco desa investigación de contratos públicos, particularmente centrándonos no caso de Ourense, non? Por ser cidade máis grande, máis importante. Hoxe dicía o socio de goberno de Francisco Rodríguez, o BNG, que se non hai dimisión periga o pacto de goberno. Eu pregunto vos a vos como vedes. Teñen que dimitir ou non é necesario? A ver, quen empeza? Luís, por exemplo. Pois, os dous casos son moi similares, non? A diferencia, bueno, hai diferencias, unha no tamaño e no que significa unha Ourense, a cidade, que é a terceira de Galicia, máis de 100.000 habitantes, e Boqueixón, que é un concello pequeno, eu creo que ten alrededor de 4.000, non? Mais ou menos, sí. E hai outra diferenza que na composición dos gobernos. O de Ourense, pois, gobernan en coalición co Bloque Nacionalista Galego, e o de Boqueixón, pois, ten maioría absoluta, entonces, pois, digamos que é decisión persoal súa ou do grupo que o apoia, porque é o único que pode cambiálo, non? No caso de Ourense, pois, ten moito que decir o Bloque Nacionalista Galega, e xa o dixo, que pide a dimisión, xa foi o primeiro, xa o dixo onte, que iba a pedir a súa dimisión, porque máis alá de que sexa ou non culpable do que se lle acusa, pois que ter unha cidade con un alcalde, nunha cidade que está pois imputado e en libertad provisional, igual que tamén o outro de Boqueixón, que está en libertad provisional con fianza, porque se non pagase a fianza estaría na cárcel, os dous, calquera dos dous. Entonces, políticamente, pois que debe dimitir, eu creo que é o que teñen que facer, aínda que pois desde o punto de vista persoal e un que se sinte, eu creo que nos dous casos, que se sinten pois non culpables, inocentes, pois eso costa, pero eu creo que non van a ter outro remedio que presentar a dimisión, non? Os dous, aínda que un xa se llo pide o Bloque Nacionalista Galego vai ter moi difícil gobernar, porque gobernar en minoría, os outros dous grupos tampouco van a apoiar. Home, ao mellor tamén era difícil que os outros fan unha moción de censura, non sei. Pero incluso o propio grupo socialista, eu creo que ali tamén está dividido, non? Dentro, entonces vai ser moi difícil poder gobernar nestas condicións, non? Bueno, Luís, que cree que van ter que dimitir e que deberían dimitir, aínda que sexan inocentes, que neste momento pois hai que pensar que son inocentes, hasta que non sean condenados son inocentes, o sea, eso teño que ter claro todo o mundo, non? Concordades? Creo precisamente que o máis importante de todo isto é que vincúlase demasiado a figura de continuar coa presunción de inocencia, non? É dicir, parece que perdo presunción de inocencia si dimito do meu cargo, cando a dimisión dese cargo debería ir un poquinho máis vinculada ao feito de facilitar, non, tanto as investigacións para que se esclareza a miña propia inocencia, como tamén para facilitar ao propio partido, non, unha reconstrucción da situación despois dun momento de convulsión política que se produce tanto en Boqueixón como en Ourense neste caso. Creo que o principal desta historia é tamén un pouco o momento en que se produce, non? A mí me resulta curioso que sempre que estamos cerca dun período electoral, pois estas xuíces de Lugo teñen algo que decir, non? Ou algo que mostrarnos á sociedade e o resto do ano... Desacordo, despois si que o resto do ano... Logo lle responde se volvemos a ese asunto, a ver. Claro, pois non... Parece que temos menos traballo, non? Pero, aparte deso, que é unha coincidencia que a min, de todas formas, me resulta extraña, pois podemos debater un poquinho máis en profundidade, eu creo que tamén hai unha cousa que me parece realmente curiosa, non? O detido realmente queda só unha persona, e despois que as fianzas son relativamente pequenas, é dicir, en comparación con... O que si me parece que hai unha confianza na súa, por lo menos na palabra de ambos os dous resedores,
por parte da instructora do caso, porque ou ben os delitos que se imputan non deben ter unhas cuantías ou algo que lles faga ter unhas cantidades superiores a hora de pedir máis fianza. Non o sei. De todas formas, no relativo estrictamente ao que é a cuestión política, eu creo que está, en general, en todos os casos que se dan, anteriores e posteriores, só hai que pensar no caso tamén de Valencia ou tal, a xente apégase moito ao cargo, como si o feito de dimitir levara incorporado unha asunción de culpabilidade. Cando eu creo que debería ser todo o contrario, non? Senón que, oye, voume dedicar ao meu suizo, acabame de salir un tema personal que supoño que será grave, non? Nestos casos, a mí, polo menos, se mañá me sucedera, o consideraría grave, a pesar de considerarme totalmente inocente, pero querería dedicarme absolutamente á miña defensa e non ni siquiera poder compasinalo ben con outras actividades que tivera, non? Entonces, eso debería ir cambiando na sociedade, quizá. Marta. Sí, vamos a ver, yo creo que deben de dimitir, porque, vamos, por traer a colación aquello de la mujer del César, ¿no? No solo tiene que ser buena, sino parecerlo. Pero a mí una cosa que me preocupa mucho son las declaraciones, yo creo que era del jefe, el que está en la cárcel, me parece, que le dijo a la jueza algo así como: señoría, ¿pero cómo cree usted que se consiguen los contratos? Claro, entonces dices tú, bueno, estos realmente se consideran inocentes porque parece que es práctica habitual. Entonces, claro, eso ya me parece muy grave hacer esa afirmación, ¿no? Entonces yo lo que diría es que necesitamos con urgencia más transparencia y más rigor en la adjudicación de los contratos de obra pública o en la adjudicación de contratos de obras y servicios en los ayuntamientos. Tiene que estar más controlado y tiene que haber una supervisión más exhaustiva, porque si no, pues me parece que es, ya digo, yo soy una defensora de los políticos, como no podía ser de otra manera, hay muchísimos políticos honrados y muchísima gente que trabaja lealmente, pero también, desgraciadamente, de vez en cuando nos salen casos de gente que se está aprovechando pues de un concurso de, pues no sé, de limpieza, de un concurso de concesión de tal. Bueno, pues si eso se regula de una manera mucho más estricta y mucho más rigurosa, a lo mejor, como decía mi abuela, pues no hay que favorecer el que se caiga en la tentación. Entonces, a mí esa afirmación o esa pregunta de que cómo cree usted que se consiguen los contratos me dejó verdaderamente preocupada, porque dije, hombre, non hai para menos. Entonces, ¿qué pasa? ¿Que hay que prevaricar para conseguir un contrato? No, no es así. Bueno, no da dimisión todos de acordo, o que non concordan Luis e Javier no momento no que se produce, se é casual, se non é casual. Tampouco, la justicia tiene sus tiempos. É que calculadísimo. Os tempos da xustiza e sobre todo nesta que é a penal son os 365 días do ano. Ese é o calendario xudicial. Despois, o que é a civil, creo que hai un mes inhábil, que é o mes de agosto. Pero no penal... Pero mesmo cando foi o instructor do IGAPE, dixo, non, pois para que acaben as eleccións. Eu dixo despois a policía, dixo, non, se esperou, non sei se foi a policía ou foi para mí mal feito, non sei se esperou a que pasaran as eleccións porque podían influir directamente nas eleccións e fixeron, eu creo que en ese caso actuouse ben. É dicir, hai que mirar cal é o dano maior que se fai, non, a hora de aplicar tamén a xusticia. Algúnas informacións, según algunhas informacións, Adolfo Bacio foi esposado e o alcalde de Ourense no. A veces son unas cosas que non entiendo. Primero, que yo estoy en contra de que vayan esposados. Yo estoy en contra de que vayan esposados. Igual se deron conta e despois rectificaron. Pero eso eu creo que ni siquiera é imputable a xuiz. Creo, evidentemente. Non, eu creo que é unha cosa de funcionarios. Non ordena que vaya a imputable. Eso é unha responsabilidade da policía. La policía tiene normas. Pois se tiene normas son iguales para todos. O que estaba levando, pois interpretou dunha forma... Non o sei. Home, a verdade é que non é nada agradable ver a imaxe esposado cando, en este caso, en ningún caso que vayan esposados en ningún caso. Non pode, está claro, sinceramente, non podes pedir a unha persona ir esposada e despois deixar a marchar para casa por 10.000 euros. Eso, no, pero en canto ao que falábamos da casualidade primeiro, parece ser que a xuíza xa tiña feito todo o proceso e o procedimento antes de convocarse as eleccións. O sea, que non...
Entonces, pois mira, eso non é responsabilidade do sistema judicial. As eleccións, además, foron adiantadas, o sea, que non eran na época que correspondía. E despois, eu teño que confiar en que o fan no momento que consideran que é máis necesario facelo, ou no momento que teñen o dato, porque ao mellor se pode perder algunha proba, algunha cuestión que é importante, e entonces, e é que ademais, se os partidos reaccionaran ben, non ten por que influir en nada. O sea, os partidos non son culpables do que fan as persoas, cada un é responsable. Yo creo que los partidos dejaron entrever, claro, que les pedirían que dimitiesen. Claro, pero no lo dijeron claramente. Bueno, pero é que, claro, tampouco podes obrigar a ningún a dimitirlo. No, podes claro, decir, oiga, usted, ou te expulsamos del partido, pero tampouco se pode facer unha cousa en 24 horas. Eu creo que as cousas, primeiro, hai que escoitar, a elos hai que escoitar, a ver que pasa, e seguir uns trámites. E tampouco pasa nada que dimitan mañá, que dimitan dentro dunha semana. O sea, que eu creo que eso, as cuestións hai nas que facer pois de forma tranquila, pero ter unha posición clara. E o que teñen que facer os partidos, e además, isto escribí o fin de semana, eu creo que ademais é apropiado que incluso sea en campaña electoral, a ver se dunha vez os partidos se toman este problema realmente en serio. Eu creo que hai que tomárselo en serio. Que o tomen en serio e que a xente, pois, ao mellor agora está máis sensibilizada, porque eles mesmos tamén o están. E a mí o que me parece preocupante é que a primeira reacción de algúns é dicir, a xuíza non sei que, oiga, a primeira reacción ten que ser condenar que haxa que pasen estas cousas. Non as persoas, pero que pasen estas cousas. Non pode salir dicindo o primeiro día, a xuíza xa está buscando, como se houvese intereses partidistas, que podían non darse, pero claro, o feito de que o marido estea na dirección do PP de Lugo, pois a mellor tamén influye. Quero dicir, cando un está en campaña electoral, cando un está en campaña electoral tamén ten a fibra máis sensible, e é normal que a xente pero que non digo que se teña producido, muller, que eu estou seguro que non. Pero sí é certo, eu estou seguro que non, claro, pero sí, porque quero que se valore tamén un pouco tamén a opinión desas persoas que sí que o vinculan. Pois menos mal que había uno del PP, se non ya... Pois se non parecería totalmente, claro. Por certo, ese do PP... Primeiro se coñeceu a detención do alcalde de Ourense, non? Hubo aí un momento hasta que se coñeceu de Boqueixón, que hubo algunha declaración sólida. Bueno, pois eu creo que tamén foi aí nese ínterin de tempo cando máis se produciron ese tipo de declaracións relativas a tiña na memoria todavía outras actuacións pasadas que tamén se fixeron. Laura Seara, non? En falar cando non se detivera ainda o alcalde de Boqueixón. Que se fixeron, home, pero que tens que pensar que tiñamos moi frescas todavía outras. Por su templanza. Pensar en esos momentos e decir, a ver que pasa, por que hai tantos casos de corrupción. Por eso te digo, eso es lo que hai que... E tratar de averiguar o canto antes, se non empezar a botarlle a culpa, parece que estás desviando a atención e botarlle a culpa a xuiz. E como se eso fose máis importante que o tema da corrupción, como se cando se fai a detención é máis importante que o propio o fondo do asunto. É que a mí os políticos nesto me decepcionan e casi todos, o sea, ainda que se vai mellorando. Eu creo que vamos mejorando, pero se va despacio, se va demasiado despacio. Ahora, ya digo, yo creo que hai que hacer aí un análisis e reflexionar as diligencias e todo, porque despois os procesos hasta que se pechan son moi largos, é certo. Son tremendamente largos, Pero eso é o problema da xusticia española, que é moi garantista e entonces pero casi e estos delitos son moi difíciles se desvirtúan porque descubrir e de probar, de probar, porque claro, tú agora tienes que probar que esa gente pues de alguna manera hizo cosas incorrectas. Bueno, pois a Operación Pokémon caeu como un xerro de auga fría na precampaña galega. Hoxe participaba nun almorzo informativo en Ourense organizado polo Fórum Europa o presidente da Xunta, candidato á reelección polo PPDG. Ali dicía Alberto Núñez Feijóo que gobernará cos escanos do PP e que non vai pactar, por se alguén tiña dúbidas, con Mario Conde. Eu non sei se algún pensaba que podía haber esa alianza ou un pouco... Eu sí, e é máis, vou 2 pasos máis alá. Creo que ninguén debería decir antes de que se produza o resultado electoral se vai pactar ou non vai pactar. Según as necesidades que vexa mellor nun momento determinado para o país ou como se poña a circunstancia, é dicir, recordemos unha persona que ahora, como todos os que se van, non sempre a recordamos polo boa que foi, pero, non? E depois poñemos o pero ao final. Esperanza Aguirre
comenzou a súa gloria madrileña con 2 tránsfugas do Partido Socialista. Pero luego... Bueno, non chegaron a ser tránsfugas, No pero... fueron tránsfugas, pero ella repitió Porque las marcharon, elecciones. sí. No, Ella repitió las elecciones. Non vamos a entrar no caso de Madrid, que senón digo temos que falar da ella- campaña que galega. podía No, verse pero que sí non que se quiso debe decir, repetirlas. foron 2 trampas, foron 2 señores que non se presentaron e se foron. Pero non se pasaron a ningún partido. No, Eso é Y por eso, entonces vale. ella podía gobernar sin repetir las elecciones. Y pidió repetirlas. Sí, pero se repetiron as eleccións. Las repitió y las ganó. Bueno, De acordo, non? Si dixen que además aí empezara o seu periplo de éxitos, senón, pero que estaba basado nunha xogada que quedou un poquinho sospeitosa. A mellor, pois, non sei, se tal e como queda despois o pero vamos a ver, marco... aquí todos sabemos- ti crees que o mellor se pode logo arrepentir desas palabras, e que o mellor... No, pero Pois bueno, que a mellor se pode arrepentir, sí. aquí algunos A ver, nos y Luis y sonreímos un poco Marta. cuando oímos a Feijóo que él no va a cumplir su programa hasta el final, digo a Feijóo, a Pachi Vázquez, y él sabe de sobra, todos sabemos de sobra, que Pachi Vázquez no va a tener mayoría absoluta. Y todos sabemos de sobra que si al Partido Popular le falta un diputado, van a pactar. Pues que lo digan. Claro, luego sale el bloque también diciendo, no, porque nosotros, nuestro programa, porque el otro día decía el número 1, Jorquera, decía, nosotros pactaremos en función del programa que nos presente el PSOE para pactar. Bueno, pues todos sabemos que eso no es así. Ah, pois vou decir que é certo. Porque si al día siguiente de las elecciones le falta uno al PP, ya no hace falta ni mirar el programa. Sabemos No, que van a pactar. Que va? Ahora, tamén che vou decir, Adaptar aquel tamén é programa, certo, bueno, efectivamente, non lo tamén é certo, cumplirán. O Pero sí, quiero pero decirte bueno. que os programas son adaptables, e olla, hai moitas Non faledes todos a vez, por Como favor. Hai sea. unhas cousas A que ver. creo que os dos partidos Xa se fixo confluyen que nas que fixeron un programa, discrepan. unhas bases programáticas que firmaron os dous Efectivamente. Que logo e non despois cumpliron. algunhas cousas non cumpliron. Home, claro. Outras sí, pero outras non. Oi, como a todos. O Como Feijóo todos. cumpliu Xa, no pero todo. xa. Vamos, Pero Feijóo que no preséntase digan- ca Cuestión que é ao temblan revés. as canillas porque prometió emplego e o que trouxo foi desemprego. Pero Entón que no temblan as digan, canillas. que no digan que, Pero que esté tranquilo que se si no presente. se cumple su programa, que no pactan. Venga, hombre, si todos lo sabemos. Pero tamén o saben os electores, é dicir, Está ben. cando os electores votan, cando os electores votan, como nestas eleccións, saben que opcións hai, a de ter un presidente do PP ou un presidente do A mí me PSOE. va a Máis gustar- máis a mí me va a opcións gustar tampouco hai, ese cara a cara que va a haber entre Pachi Vázquez y Jorquera. Sí, que parece que promoveron eles, ou por menos eu escoitei a rueda Bueno, dicindo que eu promoveran vi ese eles, cara a cara, cando realmente que aí lo promoveu ya verás como foi o nos Partido defrauda. Popular. Marta, xa verás como nos defrauda. A mí me gusta- Ese a mí me cara a gustaría. cara, lóxicamente, van a poñer, bueno, o PP. Os dous van ir contra o PP. Pero se van a pero pegar tienen que entre ellos, decirle... Pero terán que confrontar tamén entre eles, non? Pero é que hai cousas que non se poden confrontarán confrontar. nada. Hombre, moitas, non? Xa o veremos o próximo o martes. Hai cousas Xa que se veremos. poden confrontar, Xa pero verás A ver, como non falemos todos a vez, que senón a xente non se entera na casa. A ver, Luis, No, por partes, volvendo ao estamos o de co de Mario Conde, o de Mario primeiro. Conde. Logo imos con os dos Eu debates. xa votaba en falta que non dixese con claridade o que iba a facer, porque estuvo moito tempo, a verdade é que non estuvo moi claro hasta hoxe pola mañá, creo que foi, non? Hoxe pola mañá nese almorzo informativo, dixo sí. claro que non iba Porque a había un pactar. run ya de que iba a pactar. Bueno, pero por eso, pero hubo así moitos días que parecía que botaba balos fora, tuve esa sensación, polo menos, que non o decía así tan claramente como dixo hoxe. E bueno, hoxe dixo que se non conseguía 38 non gobernaba. No, y hace Eso unos quere días decir dijo... que no va a pactar, claro. Y hace unos días dijo, yo no llevaría en mi lista a un señor como Mario Conde. Bueno, pero eso no es decir que no va a pactar después. Bueno, ya. O sea, Hombre, eso, pero si dices que no lo llevarías por en tu eso, lista- por eso Ya, digo ya, que ya. debía ser máis claro. Ya, ya, ya. Como Pues ya foi fue hoxe, hoy. Como foi hoxe e que lo diga claro. Eu que non teño claro é si los demás no pactarían con Mario Conde en caso de necesidad. Pues mira, Luis ve a Jorquera pactando con Mario No, Conde no, a se... Jorquera no, pero bueno... A Pachi sí. Yo sí, hombre. Bueno, no, Dilo. pero a ver, Dilo. Beiras dixo que o que fose con tal de votar ao sí, PP. sí, sí, sí. Pero Beiras ten que decir o que ten que decir, Pero o vamos a que ver, corresponda. Pero tenemos Entonces, muy cercano aquel séptimo partito de Baleares. Bueno, no, é o que creo ademais é que non vai En sacar Baleares que non vai sacar pactaron el 5%. 7 grupos Eu creo que contra el esa- PP. que va a Siete. Eu creo que si tardou Feijóo en decirlo foi precisamente en ver que sangría lle producía. En Eu creo Pontevedra. que cando viu que non lle producía ninguna sangría, se No, lle pero- dou un no, o que golpe pasa por que un eu lado. creo Es muy que difícil si llegar al dice 5%. que é que eu creo que si dice que de ninguna forma vai a pactar,
pues ya nadie se va. Aquellos que podían estar dudosos, Sí, alguno a lo digamos. mejor de votar a Mario Kondo o al PP, pues ya lo van a tener claro. Oye, aquí no hay... No, nada clarificar que las hacer. cosas antes de votar es mucho mejor. Sí, sí, por eso. Que la gente sepa qué es lo que puede pasar. Por eso conviña tamén que a oposición que o dixese Se claramente. clarificase. Que Bueno, cada vez despois o dice máis claro, e Pachi o dixo, de ver a Pachi o veras, dixo, eso... pactando con Pachi Izquierda o dixo, Unida. Decilo máis obligaría a ir en coalición. Circunstancias que non se dan. Pero é que están dicindo, no, é que eu aspiro a sacar a maioría absoluta. Bueno, home, con todos os respetos, pero el Bloque non va a sacar maioría absoluta. No. E o PSOE tampouco. E a Nova tampouco. Pues que lo digan claro, mira, vamos a ir, vamos a pactar e, bueno, pues xa negociaremos despois en función de lo que saque uno e outro, que eso é o que sabemos todos, pues, como va a ser pues, o programa de goberno. E... Oye, pero parece que é un compadero de taberna. No, no, oye, eso é... vamos, o estricto regulamento parlamentario, quero decir, é a democracia con que nos Sí, pero bueno, que a que nos vestimos, que decidimos vestirnos desde fai 30 anos. Pero no reglamento parlamentario luego el llegar a la Xunta y decir, mira, esta consellería y esta para ti, y esta para mí. Claro, Y luego, cuando el presidente no está, los del otro partido, Mira, el vicepresidente no si es presidente. si chegamos a esos extremos, y los del otro hai que pensar que o Partido no hablan Popular nunca con los que non ten- conselleiros dese partido, ¿no? A esos Sí. extremos chegamos, recordáis Pero todos chegaron. que pero había o Partido Popular que ten todas as familias desde a extrema dereita hasta a dereita dentro do seu partido, despois reparte yo no por me- yo familias. no me metería Por ahí que? a la extrema Porque derecha. no, hombre, eu creo que é un gran favor que lle fixo a esta democracia, A Xunta, polo menos eu darlles creo que ir pero no introducindos ben e tal. Ahora eso- mellor xa falemos dos ultraliberalísimos, poquitas, por eso que hai pouquísima e gracias a Dios Non e que existen casi. que siga así moito tempo. Eso es cierto. Pero que en todo ese período da transición, ese gran partido de dereitas que se fixo, tamén está repartido en familias, e tamén hai consellerías de uno e consellerías del outro. mira. E cuando se reúnen, si non está el presi, tamén hai problemas. No, pero aquí hay un presidente Home, que eu se creo queda, que- marca la línea. A ver, No, Marta. no, Y los porque demás obedecen. non se vende tanto para fora, porque como son todos da mesma marca, Todas, a ver, Home. en todas partes... A ver Pero qué Marta- remata Marta, que estamos cortando Vamos a ver, continuamente. Era distinto en el bipartito y todos lo sabemos. Es decir, todos sabemos que No unos, era distinto, era unos más conselleiros del BNG no hablaban ni colaboraban con los conselleiros del PSOE, que los conselleiros del PSOE iban por su cuenta y los conselleiros del BNG iban por la suya. Eso lo sabíamos todos. Pero- Y si se marchaba el presidente Touriño, el vicepresidente, que era del bloque, no quedaba de presidente. Entonces, claro, eso era muy llamativo. Y fue muy llamativo, porque hubo temas que no se pusieron de acuerdo, ni siquiera se comunicaron entre ellos, y luego a veces pasaba lo que pasaba en el Parlamento, porque te quedabas sorprendidísima cuando un consellero decía una cosa y el otro consellero, que no era de su grupo, hacía 10 minutos que había dicho la contraria. ¿Por qué? Pues porque no se ponían de acuerdo. A ver, Luis, quedache algo por apuntar deste... No, deste- solo me queda eso, recordando un pouco a época do bipartito, que recordo que Touriño nunca estaba fora cando facía os viaxes os xoves. O xoves sempre estaba aquí, porque tiña que presidir o Consello da Xunta. Eu creo que Quintana non o presidiu nunca. Para no dejarle... Porque necesitaba, porque si no, e pola outra banda, Quintana poñía vicepresidencia, como se fose unha institución distinta. Bueno, eu creo que foi unha das cousas que coas Que acabou polas con que el bipartito. perderon as eleccións. Sí, sí, Esa tamén. diferencia E de das ter que se dous, pode de ter aprender. dous. Hombre, supongo. O malo é se ahora son tres, Claro, es que ahora la cosa sería mucho más complicada. Anda que si llega Beiras y eu creo que Izquierda sería Unida. bo pasar, sobre todo evitar que sobre a conciencia dos gaélegos caera a posible vislumbración de un futuro sempre monocolor, ¿no? É dicir, como se chegáramos un momento en que dera igual votar, eso sería moito máis peligroso. E tamén teño que decir que non me gustan nada dúas propostas a marxe, pero por sacarlas a colación, aproveitando, para poder falar aquí Con brevidade. cos meus contertulios, que as propostas de Feijóo sobre reducción de parlamentarios E sobre a lista máis votada? e sobre a lista máis votada son dúas cuestións que sempre se sacan nesa mirada monocolor de futuro e tal, que a mí me causan certo pavor e sobre todo me parecen tremendamente a nivel do que o organismo democrático no que vivimos
estériles totalmente, é dicir, non é o mesmo pagar, tanto da pagar 75 que 61. A lista máis votada? Co sistema que temos, sí. Me parece que hai que ir aos cidadáns. Pero la lista máis votada é realmente lo que quiere la gente. No. Como que no? No, porque a lista máis votada a veces non é ni siquiera a lista que máis escaños saca non é ni siquiera mellor a maioría, non representa a toda a maioría. La lista máis votada. Tú en un ayuntamiento, yo es que defendería una segunda vuelta. Ah, eso sí. Es decir, Entonces, si cambiamos o entonces sistema, te aclaras. Falar Porque la dese lista- sistema vamos a ver. aquí, o único que beneficia é a unha situación que sabe que se está producindo repetidamente que o Partido Popular queda de primeiro. Ya, pero mira, Pero quedar de primeiro non quere decir que non houbera máis xente que votou as outras opcións, que ademais están dispostas Ya, a pero te voy a decir unirse. una cosa, en un Entonces, ayuntamiento, falsea al con este Partido tipo de Popular propostas. Le falta uno, por aquí. Le falta uno, ¿no? Y entonces hay un señor que se presentó por, yo qué sé, independientes de Santiago de Compostela. Entonces, ese señor, que a lo mejor no llegó a 3.000 votos, es el que decide quién es el alcalde. Pero por eso eu Pues estou non de me acordo en que parece deberá bien. haber unha segunda volta. Bueno, pues sí, E o que, pero eso o que é sí. increíble, a calquera que lle preguntes, incluídos os políticos, Sí. se o comentas, e sobre todo fora de cámara, pero incluso Es que se aclara tal, mucho la todo o mundo situación, fala da sí. segunda volta. Me gustaría saber cal é o problema, polo que non Hay se... que reformar la ley Pois hai electoral, que reformar, e reformar leis é Claro. complicado sempre. Y Pero la se é electoral para es mellor, complicada. non se cambiou por orden de Merkel a pero- Constitución. Pois, pa adiante. Sí. No, e aí hai, claro, aí hai casos que son sangrantes, outros non. Eu, a ver, sobre todo nos concellos, bueno, e noutras corporacións, eu que sei, nun concello, vamos a poñer dous exemplos así moi rápido, donde, por exemplo, o PP, pues, de Saca Maior, saca 6, o PSOE 5 e o outro 4, bueno, pois pode ser que aí, o mellor está, é normal que gobernen os outros dous, porque Porque son a máis diferencia es afines. mínima. Pero é que ao mellor hai outros casos donde ao mellor, eu que sei, de 13, a ver, un saca 6, o outro saca 4, outro 2, outro 1 e outro 1. Non sei se sacaron 14. No, Saca pon 3, 2, 1, 1. Entón saca 7 e 4, que ao mellor un desos é uns que se marcharon do Partido Popular, que a veces pasa por Bueno, eso pasa cabreo, tamén, e entonces, pois eso non ten Gobiernan sentido. esos. Entonces, pois ao mellor aí as segundas voltas, pero claro, é o que falamos, habría que cambiar a lei electoral e eso sempre é complicado, pero ao mellor había que intentarlo. Igual. A ver, outro asunto do día, pido vos brevidade, que vos parece a denuncia do PSDG que di que a Xunta está a utilizar partidistamente eses contratos de Pemex con Navantia con Barreras, pois por difundilos na súa páxina web, cando a Xunta non ten nin arte nin parte, din os socialistas. Que vos parece esa denuncia ante a Xunta Electoral? Bueno, siempre que se está en Rápidamente. época electoral, cualquier cosa que haga el gobierno, la oposición considera que es partidista. Pero como tú comprenderás, el gobierno de la Xunta no va a dejar de decir lo que consiguió, qué trabajo costó, pues que se está vendiendo. Bueno, pero se considera vender, anunciar eso. Es como si pasado mañana, pues yo qué sé, haces un nuevo aeropuerto, ¿qué pasa? ¿Te callas? Porque si lo anuncias estás haciendo propaganda electoral. Es la discusión de siempre. Sabes ¿no? como che vou a contestar? Con unha frase entrecomillada que dixeches ti fai un pouco, pero cambiando un pouquiño. Entonces, como cree usted que se consiguen os votos, señora jueza? Claro, todo se garda un pouquiño para o final, claro, de os contratos. A ver, Todo Luis. se gardan para o final, alguna traca para votar, é lógico. Si este caso non sei Pero é se electoralista, non? se é propaganda, quero dicir, técnicamente, non os demais cada un pensa o que quere, non, pero a lei, creo que a lei electoral pois proíbe pois facer Moi breve, inauguracións, facer determinadas actuacións públicas de Sí, de tal, inaugurar eso proíbe. carreteras, inaugurar Ahora, esta, autopistas. dirá o Xunta Electoral, o veremos, pero eu non sei se estará considerada ou non. A ver, o que está claro é que a Xunta traballou para que se fixese este contrato. Claro. Sexa ou non, que non sei se pode ser normal ou non facelo, pero facer unha firma dun convenio e deixar a institución da Xunta a mí me parece normal. O mellor non o ve así a Xunta Electoral. E deixémosle que teño 3 minutiños e un último tema que quero poñer en riba da mesa, o tema de Cataluña. Contanos o diario El Mundo que Artur Mas quere que teña o mesmo estatus que Puerto Rico, un Estado libre e asociado. Hoxe dicía Rubalcaba, bueno, pois reformamos a Constitución e vayamos cara ao modelo federal, e que Cospedal dende o PP dicía que eles van defender a ultranza a Carta Magna, que tampouco é momento de cambiar o sistema de financiamento autonómico. Así que pido vos unha valoración
breve, porque non temos moito tempo, sobre este asunto que tamén enche moitos titulares estes días. Bueno, ya estuvo con el Estado Libre de Baviera y ahora está con el Estado Libre Asociado de Puerto Rico. Se ha metido en un jardín del que no sabe cómo salir. Y yo no digo que no haya con seriedad que estudiar la estructura del Estado, pero no es el momento de meterse en esos problemas. Tenemos una crisis brutal encima de nosotros. Oiga, vamos a salir primero de la crisis y luego ya discutiremos si el estado de las autonomías que nos dimos en la Constitución ha funcionado bien o regular, si hay que corregir algunos mecanismos, etcétera, etcétera. Pero empezar ahora, para ocultar el gravísimo problema económico que tiene Cataluña, que se lo organizaron ellos solitos, me parece una irresponsabilidad seria. Y sacar a la gente a la calle también. Luis, Javier... Luis, a ver. Concretamente sobre o exemplo que poñen de Puerto Rico, supoño que o mellor están mellor os de California que os de Puerto Rico, non? Dentro da Unión. Queren ser como os de California. É dicir, en Puerto Rico que están intentando introducirse máis no... Lle vexo aí Artur Mas aí moi fino, non estivo moi... moi... comparación. Algo tenía que decir. Claro, pero, no, aquí, a ver, aquí o problema é que para facer todo o que pretenden os catalás hai que modificar a Constitución e iso despois nun país onde temos unha Constitución que durante 30 anos funcionou ben, que costou tanto a historia de España que foi tan complicada e tan dramática, non? E que agora funciona bastante ben, que ao mellor hai que facer algúns retoques. Os obvios hai que facer, e en determinadas cuestións tamén nas financiacións e cousas desas, non só en Cataluña, aquí en Galicia tamén se está reclamando a mellorar a financiación. Entonces eu creo que, pero bueno, como xa comentamos máis veces... Eu creo que sí pode ser unha oportunidade. Se non o hubieran utilizado mal e propagandísticamente para salvarse do seu fiasco e das posibles eleccións que teñan anticipadas, que esa é a cuestión, que é o que os move. Se realmente lles movera en positivo, poderíamos ter en este momento unha gran oportunidade de facer varios cambios e incluso mellor hasta por lei, é dicir, facendo unha modificación de alguma maneira das leis que afectan ao tema do Estado das autonomías e dar un modelo pseudo-federal, casi, non? O sea, que nos acercara un poquinho máis ao federalismo. Porque casi federal. Hai sistemas federais que teñen o noso modelo estudiase nas universidades extranxeiras como modelo federal español. Claro. Bueno, pero quero decirte que nosotros en este momento digamos que estamos atajando el gravísimo problema económico que tenemos. Entonces, no le añadas este problema para que en Europa digan, pero mira, estos españoles cómo andan, hombre. Ahora se quieren separar, ahora quiere ser Cataluña independiente, ahora quiere... O sea, tenemos que dar una imagen de país unido y de país que trabaja en la misma dirección. Y si nos sale un señor con que ahora me quiero ir, y toda esa gente que está en la calle, no es más que el resultado de una manipulación constante en la enseñanza. Porque yo he visto libros de historia que se enseñan en los institutos catalanes y manipulan la historia y cuentan leyendas. Por aquí. Y además supongo que, bueno, en otros sitios también, O sea, por aquí podríamos seguir, tiene la paciencia, si uno tiene la paciencia de comprarse los libros de bachillerato de las distintas autonomías españolas, se llevaría una gran sorpresa. Bueno, cuidado, pero non tiremos moito pa unidade nacional, que eso despois ao final acaba provocando un repelús todavía do que había antes da Constitución. Si todas las cosas son compatibles, pero tú no puedes decir en la guerra de secesión a la corona española que los catalanes luchaban contra España. Hombre, ¿cómo que luchaban contra España? Ahí había dos candidatos. Y los catalanes apoyaban a uno y parte de España apoyaba a otro. Bueno, ¿cómo que luchar contra España? Bueno, eso nos dá para seguir falando, pero es que es indignante. Temos que ir despedindo o programa. Bueno, antes pedirlle a Luís que nos adianta algunha das novas que imos poder ler mañana no correo. Pois todas as que estábamos falando aquí, por suposto, teñen tratamento destacado. E voume deter no editorial porque fai referencia a unha cuestión moi importante tamén para Galicia sobre as axudas europeas que teñense que negociar os presupostos agora, bueno, teñense que establecer do 2014-2020 donde primeiro polos recortes en toda Europa vai haber menos cartos e despois o aspecto positivo é porque España mellorou a relación á media europea e Galicia tamén, entonces hai o perigo de que nos quedemos sin esas axudas europeas
que creo que era unha cantidad importante de 3.500 millóns de euros, que, bueno, tamén se está tratando, se eso ocurrira, de conseguir de outra forma, non? Polo menos parte desas axudas, non? Este é un dos temas que saca mañá o periódico destacado. Bueno, é un dos temas dos que falaremos mañá aquí na tertulia. Hoxe deixámolo aquí, moitísimas grazas Javier Carnota, Marta Álvarez, vémonos en 15 días contados. Luis, grazas ata mañá. Ata mañá. A todos, volvemos mañá con máis debate aquí en Correo Televisión.